Boas tardes. Hoxe estamos aquí todos xuntos para celebrar un ano máis da nosa querida Asociación Cultural Tansedoira. E xa van 47. É unha honra ver esta sala chea de persoas que fan posible que a entidade siga viva e con tanta forza. Quero comenzar dando as grazas a todos os asistentes, en especial a Germán Cortés, que non sei por onde Germán Cortés, e a Gelín Espico, socios fundadores da entidade que estamos aquí. E as agrupacións convidadas, Badabun Sorpresa e a Rondalla de Cariño. Aos integrantes das nosas agrupacións artísticas, coro, rondalla e teatro, e, por suposto, a todos os socios e socias, amigos e familiares que forman parte desta gran familia. Desconcentra, sabes? Estás falando de desconcentra. Dentro das miñas responsabilidades como presidenta da entidade, tócame facer o discurso de agradecemento neste tipo de eventos. Nos tempos que corren, podería terlle pedido a ChatGPT que mo redactase, pero a verdade é que Tansedoira é tan importante para min que prefiro que estas palabras saian directamente da miña cabeza. Queredes que vos conte un segredo? É maravilloso chegar ás actividades e ver como algún dos seus participantes me agradecen o agarimo co que os acollemos na entidade, explicándome o moito que lles aporta formar parte de Tansedoira. Non vos minto cando vos digo que para min é unha alegría inmensa sentir que estamos contribuindo de alguna maneira a mellorar a nosa sociedade e a nosa contorna. Conseguir que tanto os socios veteranos como os recén chegados se sintan como na casa, en familia, é algo que me enche de orgullo. Creo firmemente na importancia de transmitir os valores da entidade ás novas xeracións, de facerlles comprender por que Tansedoira significa tanto para nós. Estou convencida de que grazas ao esforzo conxunto de moito dos meus compañeiros estamos conseguindo. Hai uns días, despois dun ensaio extra de rondalla, estaba a falar con Cris e Patri, antiguas socias que volveron despois duns anos fora, sobre o ben que pasamos nos ensaios. De súpeto, o fillo de Patri, Rubén, díxonos que estaba encantado de formar parte de Tansedoira, que lle cantaba vir ao local. E que vos vou decir? Ese comentario tan sincero emocionoume profundamente porque significa que estamos a conseguir o noso objetivo. Outro exemplo é o de Pilar Carreira, que outro día, estando no mercado, vi un bastón e pensou inmediatamente no grupo de teatro. Sen dubidalo, comprouno para que puidesen usar nas súas representacións. Pequenos xestos como este demostran que Tansedoira vai máis alá das súas actividades. É un espazo de amizade, de comunidade, de ilusión compartida. Ás veces, o traballo detrás de cada actividade é inmenso, e non vos vou negar que hai momentos difíciles. Pero cando vimos estas pequenas mostras de cariño e compromiso, todo esforzo cobra sentido. Porque Tansedoira non son só os ensaios, as actuacións ou eventos. Tansedoira é a xente, é a amizade, é sentirse acompañado, é saber que aquí sempre haberá un lugar para todos. Por iso, grazas. Grazas por formar parte desta gran familia. Grazas por manter viva a nosa esencia. E, sobre todo, grazas por facer que Tansedoira continúe medrando e creando lazos que estou segura perdurarán moitos anos máis. Que disfrutedes da celebración. Moitas grazas.